cantar, sei bailar, sei tocar a pandeireta. Me sei facer a burla de que me falla o cantar e o bailar, fan suar a camiseta. Me naja de suar e que mami faja punheta. Sei cantar, sei bailar, sei tocar a pandeireta. Me sei facer a burla de que me falla o cantar e o bailar, fan suar a camiseta. Me naja de suar e que mami faja punheta. Arriba o nosso bandinho, aí arriba o nosso bando, que seja bem pequenininho. Aí arriba o nosso bandinho, aí arriba o nosso bandinho, aí arriba o nosso bandinho, que seja bem pequenininho. Ai, agora que nos juntamos, ai, o mundo ama e las filhas. Ai, agora que nos juntamos, ai, viva nossa companhia. Ai, agora que nos juntamos, ai, o mundo ama e las filhas. Ai, agora que nos juntamos, ai, viva nossa companhia. A que nos ajuda a cantar, habemos a gente culate. Ai, que nos fa a punheta, sol e mapa que eu mate. A que nos ajuda a cantar, habemos a gente culate. Ai, que nos fa a punheta, sol e mapa que eu mate. Agora que me puxeron a pandeireta na man, agora que me puxeron canto daqui a mañá. Agora vai a remudar, agora é cantar ben, agora a mocidade ha de cantar o desdén. Non me faja la puñeta, non me faja la puñeta, que me dixo miña nai que tocar a pandeireta. Non me faja la puñeta, non me faja la puñeta, non me faja la puñeta, non me faja la sei cantar e sei bailar, sei tocar a pandeireta. Me sei facer la burla de que me falla sei cantar e sei bailar, sei tocar a pandeireta. Me sei facer la burla de que me falla puñeta. Sei cantar e sei bailar, sei tocar a pandeireta. Me sei facer la burla de que me falla sei cantar e sei bailar, sei tocar a pandeireta. Me sei facer la burla de que me falla puñeta. Estás a punto de bailar. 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 Bebidas, benvidos a todo mundo ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Que tal? Benvidas, benvidos un lunes máis. Aquí estamos cumplindo, como sempre, no bar. Un lunes máis, sumando de tres, un lunes máis con bellos sonrientes, e un lunes máis sempre con Milito. Que tal? Boa noite. Boa noite, bueno, cumplindo ou incumplindo máis ben, pero bueno, eso xa é unha cousa que aquí facemos por sistema, non? Chegar sempre un poquinho tarde, de feito, xa non lo comentaba a semana pasada, Javier, aquí tiñamos fama por eso. Pero bueno, é así. O máis fácil sería decidir que incumplimos cando vamos a tempo. Exactamente. Que acabamos antes. Tamén. Pois nada, unha semaniña máis aquí. Estamos
Non los tres, despois non sei ao mellor se incorporará alguén máis, pero bueno, unha semana plácida dentro do que cabe, entre comillas, máis tres, e non pode ser outra cousa que chegar aquí cun sorriso na faciana e con toda a licencia do mundo. Así que nada, vimos a Elo e ao parenteiro. Exactamente, exactamente. Como sempre tamén temos aquí a don Carlos de Inglaterra. Como estamos, Carlos? Boa noite, Darío. Boa noite, Mirito. Boa noite a todos os cantineiros. Bueno, eu eso de Plácida teño as miñas obxeccións. Os 3 puntos quedaron na casa e asaltamos a Alguera despois de 14 meses, non? Desde a última vitoria visitante, pero eses últimos 15 minutos, cuidado, A min dá unha sensación que máis dunha vez tuvemos que mirar ya, como din por aí, a morte aos ollos. Pero bueno, vitoria de oficio, de Clube Deportivo Arenteiro, que a pesar de eso penso que fixo un auténtico partidazo, e como tamén din por aí, o show non para, non? Ten que seguir, e este domingo hai un partidazo no Templo na matinal ante o Baracaldo que bueno, que haberá que seguir moi de cerca e analizaremos tamén aquí hoxe como facemos a menudo na cantina, no bar. Exactamente, exactamente. Pois ben o dixeches tú, falaremos desa vitoria 1-2 en Segovia, esos 3 puntazos que nos colocan no play-off. Hai moito que analizar ese partido, creo que é un partido interesante de analizar. Falaremos, como non, da previa deste partidazo pola loita do ascenso, polo menos de momento, entre o Arenteiro e o Baracaldo, o domingo na sesión Bermudas 12. E, bueno, como sempre, remataremos aí con esa sección novas, con resultados noutras categorías e do que haxa que charlar. Así que nada, se queres, Mirito, empezar xa por ese análisis, este breve resumen do que foi a vitoria en Segovia. Bueno, pois sí, bueno, hai que decir que foi un dos poucos desplazamentos nos que non hubo ninguén presente deste humilde podcast, pero bueno, eso non impediu volver cos 3 puntos de Segovia. Sí que é certo que creo que hubo, non sei se me podedes correxir, pero bueno, xente coa que estuve falando, hubo unha gran afluencia para ser o desplazamento que era de Seareiros Verdes, non? Eu esperaba máis, Milito. Tendo en Esperabas conta máis? que era un desplazamento que, ao fin de contas, pois tampouco é tan longo, e tendo en conta sobre todo o horario, que ben sexa para ir e comer ali ou despois quedar ou ben volver ao término do partido. Eu contaba con un desplazamento un pouco máis amplio, pero bueno, se non puido ser, bueno, tamén estamos así no medio da costa de xaneiro, non? Entón, o mellor eso tamén influi un pouco e a xente ten menos ganas despois do atracón de Nadal. Sí, posiblemente teña que ver eso e as xeadas que estuvo habendo esta semana que seguramente estaría curioso o traxecto. Pero bueno, partido que se presentaba como un partido trampa, xa o etiquetamos aquí a semana pasada, non? Un pouco unha segoviana que viña de perder por 5-0 contra o Nastic, que non sabíamos moi ben como podía saltar o equipo castelán, e que, bueno, que nunca é sinxelo, e máis cando respecto ao partido do outro día, Jardiel apostou un pouco, non, por un pouquiño máis de forza, non, e de verticalidade no 11, metendo a Pascu, sobre todo nesa media punta, e incorporando ao centro do campo un Adrián Cruz que seguro que falaremos del neste programa, non me cabe a menor dúbida, e que a verdade é que cun planteamiento onde o Arenteiro pois saliu a mandar na Luara, penso eu. Sorprendentemente, aínda que eses primeiros minutos de dominio eran de Club Deportivo Arenteiro, non sei se estades de acordo comigo, que a primeira ocasión foi xusto antes do noso gol, non? Unha ocasión que tivo aí a segoviana para poder facer un 0, e como pasa moitas veces nesto do fútbol, perdóase, e na seguinte xogada, nesa contra, pois chegou o segundo gol de Diego Gómez desta tempada nunha transición de libro,
donde, bueno, acabou o extremo Ourensán rematando nese segundo pau a prazer, para poñer en ventaxe o Club Deportivo Arenteiro. Creo que un pouco o gol lle veu mal o Arenteiro, creo que dende aí, desde eses minutos, comezou un pouco a segoviana a espabilar, por así decilo, e creo que xusto un pouco despois dese 1-0, dese 0-1, perdón, tivo unha ocasión moi clara a segoviana para poder facer as tábuas. Non foi así, e o Arenteiro sí que outra vez intentaba facerse co control e o dominio do xogo, e xusto quizáis cando non mellor estaba o Arenteiro, pois apareceu ese penalti. Penalti que colleu a responsabilidade de Diego Gómez, que quen os falla son os que os lanzan, e, bueno, mandouno por riba do longueiro, ocasión marrada, e, bueno, así se chegou un pouquiño que foi o descanso. Salida fulgurante outra vez de Club Deportivo Arenteiro na segunda parte, outra vez como pasou a semana pasada contra Andorra, Baselga abriu ou ampliou distancias, non, no marcador cun gran gol, e a verdade é que, bueno, con ese 0-2 víase un Arenteiro moi ben plantado na Albuera. Pero, bueno, comentaremoslo agora tamén, non? Eses últimos 15-20 minutos de partido, a verdade é que o Arenteiro non o supo manexar, non sei se un pouco pola comodidade do resultado, non sei se un pouco non sei que decir moi ben o que puido pasar, pero, bueno, creo que dende a expulsión a segoviana fixo moito máis peligro e achegouse moito máis a meta dun Figueroa, que tivo que entrar pola lesión que todos sabedes de Diego García no descanso, que tamén falaremos delo, e que ao final hai moitas cousas do que comentar. E a verdade é que aí entrou nun descontrol o partido, vamos, creo que nin os xogadores dentro do campo, nin Jardiel, ao meu modo de ver, o meu humilde modo de ver, que creo que ao mellor non supo xestionar e o seu corpo técnico o mellor posible, baixo o meu punto de vista, que podemos estar de acordo ou non, eses últimos minutos. Creo que, de feito, a segunda ventana de cambios chega no minuto 85 despois do gol da segoviana, cando mete a Curro por Jordan, se non me equivoco, e, bueno, creo que o mellor aí o partido necesitaba un pouquiño máis de pausa, de poder pechalo con quizáis algunha posesión, de dar 4 ou 5 pases seguidos, e sacar un pouco o equipo, que recordábamos que neses momentos estábamos con 11. Pero, bueno, para non dilatarme máis no resumen, creo que foi unha victoria de prestixio, unha victoria que alerta aos rivais de playoff de Club Deportivo Arenteiro de que isto non é broma, que é un rival serio, que se lle deixan competir e se as lesións se o respetan, que creo que vai estar aí ata o final de tempada, e que vamos, como decimos moitas veces, ou comentábamos con Jardiel ou en algunha rolda de prensa, penso que despois desta victoria, se non o había xa, creo que hai licencia para poder soñar, non, Carlos? Efectivamente, victoria de prestixio, victoria do oficio, e a min recordoume a esas visitas que facíamos o ano que ascendimos de segunda federación a primeira, que íbamos a Laredo, íbamos á cancha do Valladolid Promesas, íbamos á cancha do Vetusta, e daba a sensación que o equipo iba a gañar. Non sabías moi ben como, non sabías moi ben o que iba a pasar ou non, pero ibas ca mentalidade de que se o equipo se poñía por diante iba a ser moi difícil darlle a volta. E eso foi un pouco o desarrollo de partido. Saliu moi ben Clube Deportivo Arenteiro, e voume ir incluso un pouco antes, porque unha das partes que eu penso máis interesantes para analizar hoxe no programa son eses cambios tácticos que destacaches ti, Milito, que Jardiel introduciu no 11. Sempre dicimos aquí que casi podemos recitar o 11 do míster aragonés de memoria, como a quen di, quitando unha peza ali no extremo esquerdo e tal, pero, bueno, apostou por un debuxo, ou tanto por un debuxo como por unhas pezas un pouco distintas, buscando un pouco máis de contención, de músculo no centro do campo, dándolle entrada a Cruz e tendo dúas referencias arriba, non? Con Baselga e Enol, que son dous dianteiros que, a pesar de ser morfolóxicamente moi distintos, pois teñen moitas similitudes, poden caer moito en banda, teñen moita mobilidade, non son xogadores poden estar permutando continuamente. Efectivamente, entón explotamos un pouco eso, e eu penso que eso lle pillou un pouco de sorpresa a segoviana, porque é quizáis a primeira vez na temporada ou a primeira vez nos últimos 2-3 meses nos que cambiamos un pouco
o debuxo táctico ao comezo do partido, e o Arenteiro saliu moi ben, non? Con moitas accións, tamén a balón parado, non? Co pé de Adrián Cruz, que a punto estivo de marcar o primeiro da tarde, despois un disparo de Mangel tamén desde fora de área, o salir un disparo lonxano, ao salir dun córner, saliu moi ben Clube Deportivo Arenteiro, e como dixeches ti, paradóxicamente, a máis clara a primeira da Segoviana, despois dun erro de Mangel nun despexe, despois dun saque de banda, montamos a contra, Pascu remata mordido, remata mal, pero Diego acompaña a xogada en segundo pau e empuxa a placer para poñer o primeiro da tarde. A Sego ten minutos moi bons despois, e nada, Arenteiro é capaz de aguantar, non é capaz de xerar moito perigo, quitando esa acción aislada do penalti que se falla. E despois, na segunda parte, como no partido de Andorra, volvemos a salir moi ben, moi enchufados. Casi seguindo o guión do último partido no Templo, pois Baselga é capaz de definir con moita calidade diante do porteiro, segundo partido consecutivo para o comandante que ve Porta, que para min é unha das grandes novas do partido. Dábame esa sensación de que Baselga se estaba desenganchando un pouco da dinámica do equipo, e neste comezo de 2025 parece que volveu a ver Porta con relativa facilidade. Si ben é certo que, aparte tendo en conta que é un dianteiro que non necesita tocar moito balón para marcar gol, que é unha das virtudes, penso eu, do xogador aragonés, non? Que prácticamente pois non ten que estar en contacto activo, e prácticamente co primeiro balón que toca é capaz de poñela a gardar. O Arenteiro despois está moi cómodo co 0-2, e incluso ten oportunidades para facer o 0-3 e o 0-4, Diego Gómez, cun contragolpe mau a mau, despois cunha máis claro que a volea posterior que envía fora. Outra vez, paradóxicamente, a Segoviana quedase con 10, e aí casi sucumbimos ante a famosa trampa do 2-0, porque nunha acción aí aislada son capaces de marcar o gol, non? Un rebumbi aí no área, un balón alto que cae, Fer Llorente remata, xusto aí pegado ao pau, bueno, unha acción así un pouco desafortunada, ou con certa fortuna para eles, e obviamente despois deso estaba claro que íbamos sufrir como a cans ata o final do partido, eses últimos 10 minutos. Como dicía despois Jardier en rolda de prensa, nese tipo de contextos emocionalmente é moi difícil poñer calma. Si ben é certo que, por exemplo, estaba David Ferreiro no banquillo, non? Que non sei se estaba renqueante ou tocado, pero bueno, podía ser un perfil de xogador que lle dese algo de calma ao equipo. Ainda que ben é certo que fixo cambios antes, non? Estaba Solar, que tamén é ese perfil de xogador que non lle queima o coiro nos pés, pero sufrimos moito máis pola expectativa de que nos puideran facer o segundo máis alá de perigo da Segoviana, que realmente non disparou máis alá dunha falta, pero si ben é certo que nos faltou ter a posesión, non? Para estar en control do partido. Independientemente deso, Victorión, como dixen ao principio de Clube Deportivo Arenteiro, para min unha das mellores actuacións da temporada fora de Espiñedo, tendo en conta o contexto, tendo en conta o rival, tendo en conta o plantexamento táctico distinto, a creatividade, o plantexamento adaptado ao rival. Quizás está o día de Ponferrada, despois por embaixo. Sí, pois seguramente. Zubieta tamén penso que facemos moi bo partido, un resultado un pouco curto, non? E despois o Zubieta gustoume moito porque sobre todo defensivamente fomos moi sólidos. Pero sí, unha das mellores actuacións fora do Templo, e continuamos un comezo de 2025 inmellorable. Eso, a nota negativa, a única nota negativa, pois a lesión de Diego García xunto antes do descanso, pero bueno, nin que estuvera guionizado entre semana incorporamos a outra peza para a portería, non? Debido á baixa de Darío Ramos, pois incorporamos a Adrián López, que falaremos despois, e bueno, veremos a ver que pasa en Baracaldo e cal é o alcance da lesión de Diego. Non queremos apresurarnos, nin ser nin optimistas, nin pesimistas, pero parece que non ten relación con lesións previas ou con lesións graves previas. Entón, pois, pendientes de evolución, pero gustounos a todos ver a Diego García na foto postpartido, non? Ali no vestiario, pois,
sorrinte detrás de todos parece que sin xestos aparentes de dolor. Pois eso, máis 3 e nada, licencia para soñar xa casi semella unha insolencia non pensar en cotas maiores chegados a este punto da película. Pois sí. Darío, que? Como viche? Pois pouco máis que añadir. A verdad que pareceume moi acertada a reflexión de Carlos do serio que saliu o equipo, non? Un equipo, a verdad que sí que recordaba a esos desplazamentos do ano do ascenso, onde non sabías nin por qué, nin como, nin cando iba a suceder, pero o normal é que o Arenteiro iba a gañar ese partido. E a verdad que deu esa sensación, estades escoitando, non? Sí. Deu esa sensación de solvencia. Xa vos digo, un partido moi serio do equipo, conseguiu rapidamente marcar ese primeiro gol gracias a esa contra, acerto de Diogo Gómez nese caso, que estaba onde tiña que estar para poñer o 1-0. Marcamos o 2-0, incluso despois falla Diego un mao a mao clarísimo, onde aí o Arenteiro pudo pechar xa definitivamente o partido. Fora deso, é que o dato fala por si solo. O Cultural levaba sen perder na casa desde noviembre, creo que novembro de 2023. A segoviana, Darío. Segoviana. A Cultural, perdón. A segoviana. No, pero está ben, Darío, o subconsciente xa che leva a pensar, a mirar hacia arriba, digamos. Eso gústame. Entonces, nada, a verdad que partidazo de equipo, partidazo dos que non estaban sendo titulares, neste caso Adri Cruz, non? A mí sorprendeume esa titularidade, sorprendeume o rendemento que deu Adri Cruz, Crucci no medio de campo, sendo a súa... Non sei, non sabrei dicir cal foi a última titularidade de Crucci, pero este ano é a primeira. O ano pasado, quizás, en algún partidiño. No, o ano pasado estuvo lesionado. Non xogou ningún partido. Eu, se tuvese que apostar agora de memoria, diría que non. Aí a final de temporada, cando parece que entra, goza de máis minutos que Curro, Eu creo que o mellor desde aquel último partido na Cheda, con xa todo decidido, que creo que lle ganamos ao Polvorín 2-0 ou algo así. Si foi titular, pois seguramente ese día foi a última titularidade. Busco bola ahora mentre se está partido oficial, sí. Eu cando vin o 11 titular iba no coche, a verdade que quedei moi sorprendido pola entrada de Cruz. Tamén un pouco o ser significativo, non? Falábamos o outro día mentre víamos o partido, pois que ante unha decisión así, pois apareceu Crucci por diante de Curro, non? Que moitas veces durante os partidos, normalmente Curro era un dos 13-14, o xogador número 12-13, digamos así. E, sen embargo, pois foi Adrián Cruz o que se fixo con ese posto de titular neste partido. Boa resposta do mediocampista cangués, moañés, en xeral un equipo moi competitivo e que danos problemas a hora de facer as notas, ese MVP. Creo que vai ser un pouco polémico ese MVP para esquecer desta semana. Bueno, caixa un poquinho de... Obviamente no fútbol hai 11 tipos no campo, no teu equipo, e hai outros 11 tipos enfrente, e hai un corpo técnico a cada lado que prepara a táctica e a estrategia e tal. Pero eu diría que a peza diferencial nesta visita, se pode simplificar tanto ou reducir tanto o análisis, pois pode que sexa a figura de Cruz Juncal, non? Por esa titularidade. Estuve no Vendola Rápido tamén, Milito, a última titularidade na Cheda. Naquel partido. Pero estaba buscando o campo, pero non sei se foi na Cheda. No, creo que foi no Anxo Carro, de feito. Creo que foi no Anxo Carro, que estábamos ali, sí. Seguramente. Pois o 13 de maio de 2023, a última titularidade de Adrián Cruz. Hai máis de ano e medio xa.
Dice Fai un pronto. auténtico partidazo, digamos, un partidazo quizáis de intanxibles, non? De, digamos, ao final non termina mollando, como se fixo nas llanas, nin dá asistencias, pero sí que o comezo do partido é unha desas pezas que está intentando derrubar a porta, intentando poñer moita presión na Sego, e despois, pois, dominando o centro do campo, complementándose moi ben con Tarsi, non? E a verdad que fai moi bo partido. Eu tiña dúdas da continuidade xa de Cruz Juncal chegado a certo punto, sobre todo despois desa actuación nefasta en Zamora, na que sale na segunda parte, expúlsano, xa sabemos todos como foi esa expulsión bastante rigurosa, pero bueno, eso acaba influindo nas decisións dos adestradores. Non vamos ignorar como suelen dicir, o elefante na habitación. Había rumores aí en diversos medios e proxectos alternativos de posibles saídas, que o mellor ainda está en rampa de salida, digamos. A min pareceríame, volvendo a utilizar unha palabra que usei antes, unha insolencia. Deixar salir a Adri Cruz un perfil diferente ao final. Non che digo para ser titular todos os domingos, pero sí para aportar algo distinto se o partido está bloqueado ou se necesitas algo máis de músculo no centro do campo. Sí que me parece un perfil interesantísimo e que primordialmente, obviamente o físico xa non lle dá ao millor para xogar os 90 minutos a máxima intensidade, pero sí que ten ese talento para ofrecer 25 ou 30 minutos ao nivel do equipo. Entón, pois a min alegroume moito, xa sabedes todos que son bastante fan do bo de Cruz Juncal, e alegroume moito ver que era titular, e despois ver que o seu rendemento durante a tarde foi tamén impecable. Pois sí, eu a verdade que fui unha persoa e díxeno e digo que a verdade, sobre todo neste verao, pois non vía ben a renovación do centrocampista moañés, pero a verdade que pois dende aquí hai que decir que a min pechoume o buzón, de que maneira... Incluso seguirías pensando ata fai poucas semanas. No, eu despois do día do Sestao, díxeno aquí outro día, creo que falábamos das salidas, que Cruz era o xogador que máis necesario vía que se quedase polo perfil, por lo que estaba demostrando, polo fútbol que leva dentro, porque evidentemente non podemos negar a calidade futbolística de Adrián Cruz en ningún momento, pero que agora poidera estar aínda en planes de rampa de saída, pois me parecería unha equivocación, como no seu momento me parece unha equivocación non renovalo no verao. Que podo estar equivocado en ambos os pensamentos, pero bueno, quero decir que eu vin un xogador outro día en moitas accións do partido, un xogador diferente, un xogador con moita veteranía, un xogador que sabía cando tiña que sacar esa falta, que sabía cando tiña que buscar ese pase de seguridade, que bueno, que un xogador que che dá moito poso a ese centro do campo, e en días que son máis grises futbolísticamente, que non vai destacar o equipo tanto pola belleza do seu xogo, pois son xogadores que o mellor, pois, xa se viu outro día, ou xa se viu o día das llanas, que son moi importantes, e creo que non sobran nunha plantilla de 23, creo que de 23 que somos agora mesmo. Entonces, pois nada, dende aquí eu entonarome a culpa, non dubidar nunca máis do juncalismo, e ademais tendo aquí o seu máximo exponente, así que nada, eu creo que é un xogador que hoxe en día pois se convirte nunha peza de rotación, ou incluso en algún partido concreto de poder sair de inicio, e que demandábamos eso, non? Sobre todo na primeira volta, xa non só con Cruz, con outros xogadores. Semella que no caso de Cruz estáse dando esa solución, por así chamalo, e de todos os que veñan a sumar a causa, pois benvidos sexan, e estamos aquí todos no mesmo barco, evidentemente. Quitácheme a palabra que iba a dicir ahora para continuar o que estabas comentando ti de solución. Eu son moi fan tamén do cine de Tarantino. Unha das súas películas ten un protagonista secundario que lle chaman o Señor Lobo.
que se presenta como solucionador de Como as- problemas. sí. Entón, Adri Cruz recórdame un pouco esa figura, non? Nas llanas, cando aquela mañá de invernía, non? Que parecía que todo iba a salir mal, pois sale e despois vai unha segunda parte da puta hostia. En Zamora, pois bueno, a excepción que confirma a norma, digamos, despois na Albuera, en Segovia, pois tamén ese cambio táctico, que eu xa digo, penso que lle pilla por sorpresa a segoviano, porque neses primeiros 15 minutos, pois, solo hai un equipo no campo, e Cruz dalle ese xogo distinto, e bueno, saliu ben o asunto. Eu xa dixen antes do partido no famoso grupo de WhatsApp que estas cousas ao final sempre tendemos a ser resultadistas e analizar a posteriori en base ao resultado, pero xa dixen a priori que me parecía unha boa decisión do míster de tratar de buscar algo distinto despois de unha serie de visitas complicadas nas que o equipo non funcionou, e fíjate, parece que deu coa tecla e nada, vitorión, e a pensar xa no seguinte, imagino. A min xa para pechalo sorprendeu a seguridade que xa demostrou o día de Sestao, pero bueno, o día de Sestao tamén pudo ser un pouco as circunstancias, sale na segunda parte cando o Jardier intenta revolucionar o equipo porque fixo unha primeira parte nefasta e bueno, puderon ser tamén dinámica do partido que levou a eso, pero salir titular agora en Segovia despois de non sei a cantidad de minutos que pudo acumular nas últimas 2 temporadas, pero moi un pouquiño. 15 minutos xogou a pasada tempada. O sea, tú ves eso en calquer outro xogador que a edad que ten sería impensable. 15, 15, non 150, 15. 15 con 36 anos, que é o que di Darío. 15 con 36 anos. É que non é un chaval de 20 anos que, bueno, que vaya a comerse o mundo porque quere buscar a mínima oportunidade que teña. Non, un tío de 36 anos que xa viviu o que viviu, que bota un ano e medio prácticamente sen xogar 15 minutos, que máis dura un descanso. Sale primeira titularidade en prácticamente 2 anos e fai o partido que fai con esa seguridade nunha posición como é a do medio campo, nun campo como é o da Segoviana, non sei, eu a verdade que quedei totalmente sorprendido, pero bueno, creo que o juncalismo de novo nos deu nos fuciños. Así que nada, se queredes... Creo que Juncal, isto lle vai gustar a Carlos, perdón, colleu o guante blanco outro día e foi pasando a cara, e incluo eu mesmo, a todos aqueles que dubidábamos de Adrián Cruz e do fútbol que podía levar, e sacou o guante e pasoulle a cara a todos e cada un de nós por diante, por non decir outra cousa que non se pode, evidentemente. Así que nada, perfecto. Gran partido dele, gran partido coral. Estamos centrando na figura de Cruz porque é quizás a peza máis distinta, o perfil máis diferente con respecto ao que viña sendo habitual, pero o partido coralmente é moi completo de todos os xogadores, e de feito agora cando demos as notas, pois vai haber así moitas, van ser moi diversas, non? Que normalmente sempre coincidimos moito aquí e alá. Desta vez, pois, cada un temos a nosa opinión un pouco e penso que ningún puxo, creo que ningún puxo a Cruz no MVP, me parece. Efectivamente. Xa vos lo adiantamos. Non viste... Bueno, non sei, Darío non sei, o mellor Darío igual se lle deu por aí, pero non o sei. Pois falando das notas, veña, podemos... Bueno, antes de falar das notas, así unha cousiña moi rápida. Tema Diego, que sabemos, Carlos? Algo sabemos sobre tema Diego, non? Sí, Diego, pois eso, xusto na última acción, antes do descanso, un disparo lonxano da Segoviana por baixo, Diego non é capaz de blocar de primeiras, e despois no segundo esforzo para ir polo rexeite parece que se fai dano na zona das lumbares. Estuven vendo a repetición, é onde primeiro se bota a mao, ainda que despois ben é certo que teñen que acompañar a sair, queixase moito de dolor na zona da perna, na zona superior, non sei se na ingle ou no cuádriceps. Bueno, dá esa sensación, que pode ser ese xesto de dolor perfectamente compatible cunha dolencia nas lumbares. Eu estuve preguntando un pouco a xente do clube e nada, comentáronme que está pendiente de evolución, que ainda
non sei se lle se fixeron probas ou non se teñen os resultados das probas, pero que hai, digamos, que parece unha cousa muscular, isto xa é opinión personal miña e de Milito tamén, que mo dixo Sí, antes, xa sei off por the onde vas. record, que coñecendo a xenética do bo do capitán, non? Que é capaz de recuperarse dunha rotura do Aquiles, que en teoría son 8 meses en 4, pois confiamos en que Diego este máis cedo que tarde de volta no rectángulo de xogo. Sí, eu digoche que como moi tarde Bilbao B, volveche estar no campo. Pero bueno, isto tamén, como di Carlos, é unha Eso apreciación miña que non é info de primeira pano, nin sabemos o tempo de baixa, nin nada deso. Pero bueno, nada, dende aquí mandamos un saludo bo de Diego, bo noso capitán, e que querémolo ver o máis pronto posible no verde. Así que nada, imos polas notas, non, Darío? Por suposto, pues veña, Milito, que te vexo con ganas de Bueno, atizar, eres o no, primeiro en pasar polo pupitre. atizar tampouco, atizar, ni moito Atizar menos. este A ano está verdade é tendo sí, poucas sí. excusas para atizar, non? Sí, non moito, así é esporádicamente. Pero o MVP, pois non sei se algún estará de acordo comigo, eu a verdade que outro día sei que, bueno, leva partidos últimamente pois un pouco floxos en accións puntuais, en fallos un pouco garrafais, por así decirlo, que non son propios do seu nivel, pero outro día fixeime moito no partido en Javi Oviedo e creo que cóstame recordar un duelo que perdese, creo que da parexa de centrales, creo que outro día sí que foi el o que estivo a máis nivel que o outro, creo que eso, todos os duelos os gañou, o único pero que lle podemos poñer da actuación do outro día é esa xogada ao final de todo nun balón de saque de banda que chega ao borde da área, que xa creo que non debería de chegar ese balón nunca aí, pero bueno, xa tal e como estaba o equipo creo que estaba nervioso neses últimos momentos, que non o supo manexar, pero bueno, que logo comentarei na última parte. Creo que hai un fallo que non supo despexar ben, e gañouse, por certo, aí a falta e a tarxeta amarela, que a poste lle vai ser a quinta, pero bueno, penso que fixo un gran partido, creo que non concedeu absolutamente nada, creo que tapou moi ben o dianteiro, que creo que este volvía tras lesión, Tabo, de feito, non foi titular no cadro segoviano, creo que entrou na segunda parte, e bueno, pois me parece que tanto un como outro non tuveron nunca opcións de poder por fora da rede, me parece unha actuación moi boa e quizáis non tan brillante, porque non destacou como pode destacar outro xogador que che meta 2 goles ou demais, pero que creo que un partido para recuperar a mellor versión de Javi Oviedo, que é super necesaria neste equipo, penso eu. Para esquecer, vou contextualizar esta resposta que xa levei un pau antes. Isto vai ser polémico, Sí, vou poñer a Diego Gómez. E non vou poñer a Diego Gómez porque fixera un mal partido. Eso quero deixalo claro dende o minuto 1. Non creo que fixera un mal partido Diego Gómez. Falo de para esquecer un pouco para el mesmo desas dúas accións que me parece que foron moi claras, porque creo que outro día o partido foi moi de accións concretas, non? Falábamos de casi ese 1-0, despois un 0-1. Entonces, bueno, me parece que nesa acción do penal, que toda a valentía do mundo, que solo fallan os que collen o balón e o tiran, que eu nunca vou criticar un fallo dun penalti, pero sí que creo que tanto nesa xogada como na xogada posterior da segunda parte, onde queda só diante do porteiro local, e máis esa ocasión que poñía o 0-3, e que creo que si, seguro finiquitaba totalmente o partido, creo que nesa toma en conxunto de decisións que Diego ás veces está tomando, creo que é o que lle falta para dar ese outro pasiño adiante, ese pasiño que el quere dar este ano en Club Deportivo Arenteiro para chegar o ano que ven a Real Club Deportivo da Coruña e decir, mira, eu son Diego Gómez, eu veño con isto e con isto. Me refiero que non é un tema de que fixera mellor ou peor partido, porque nin moito menos creo que fixera un mal partido. De feito, anotou o primeiro gol, que abriu o marcador, como decía antes Darío, nun sitio donde tiña que estar e donde debe estar, pero que creo que lle falta aínda eso, esas tomas de decisións, de ser máis práctico, por así decirlo,
ou de ter esa pausa e decidir millor, porque non creo que sexa por falta de calidade que tire o penalti fora, non creo que sexa por falta de calidade que bote ese balón ca dereita e o mellor tiña outra opción para poder definir mellor esa xogada. Creo que é unha cuestión máis de cabeza, de creelo, máis que de outra cousa, e por eso lle poño para esquecer, para que rebobine, borrón e conta novas respecto a esas dúas xogadas, e que o domingo que ven ten outra oportunidade para brillar como el sabe facelo. O Incordio, Fer Llorente, me parece outro día cas baixas que tiña a Segoviana, me parece o mellor xogador do que dispuxo a Segoviana, que é un xogador que xa leva demostrado bastante nesta categoría, no pouco que leva na Segoviana nela, que é un xogador que xa decidiu partidos como o día do Reino de León, onde mete unha falta magistral pola escada, que outro día, pois, na falta da primeira parte, sobre todo nesa última da segunda parte no desconto, estábamos un pouco temblando todos porque sabemos da calidad do xogador e a verdade é que, bueno, tamén meteu o gol da Segoviana nese disparo e creo que foi un pouco o exponente de perigo que tuvo outro día o equipo de Ransés. E logo, pois no Romerito, para min iba a ser o 10, o primeiro 10 que lle iba a poñer a Raúl Jarliel, e puxenlle un 9 por eses últimos 10-15 minutos de partido, por non saber quizáis xestionalos da mellor maneira, baixo o meu punto de vista, volvo a repetir. Creo que aínda lle quedaban dúas ventanas co 0-2, sí que gastou unha delas xusto cando nos meten un 2, pero creo que o partido necesitaba outro tipo de pausa, creo que necesitaba ao mellor, pois eso, controlar dendo o banco, e que non se xogara moito fútbol ou o menos posible, tamén culpa dos xogadores, non só evidentemente de Jardiel. En definitiva, pois dende a dirección, pois quizáis haber dado algunha directriz para que os xogadores encarasen mellor ese final de partido. Se non fora por eso, para min, outro día co plantexamento que fixo e como anulou a Segoviana, sobre todo nesa primeira media hora, pois daríalle un 10, porque me parece o que dixéramos antes, un campo para nada fácil, e que sexa Club Deportivo Arenteiro quen estrague esa xeira de tantos partidos sen perder na Albuera, pois quere decir que algo fixo ben o bo de Raúl Jarliel. Algo é bastante, penso eu. E hasta aí as miñas notas. Aí quedaron. Aí quedaron, exactamente, aí quedaron. Pois nada, estamos con ganas de saber, bueno, eu xa sei, pero de enseñarlle ao público as notas de Carlos, a ver con que nos sorprende, porque eu creo que, bueno, pode haber discrepancias. Seguro que sí. O MVP, como dicía antes, a pesar de que centramos moito o tiro na figura de Cruz Juncal, pois dá unha sensación de que foi unha actuación moi coral, moi ben todos en liñas xerais, pero se tuvese que destacar unha figura máis alá da súa contribución no verde, ou sin ter tanto en conta a súa contribución no verde, pero o contexto no que se viu, o rendemento que deu, o resultado final do partido, pois teño que darlle o MVP a Manuel Figueroa Cavaco, o porteiro suplente, que no descanso na realización de FEF Televisión sempre deixan a imaxe ali no centro do campo e xa vimos que salía a quecer con Nico e con Lechu, co 27 espaldas, xa tan pronto vimos como se retiraba Diego e xa nos imaginábamos que iba a ter que salir Manu Figueroa, que penso que a pesar de levar 2 ou 3 anos en Clube Deportivo Arenteiro e non disputara ningún minuto en partido oficial, e ter que salir na Albuera indo gañando 0-1 no descanso, sin estar mentalizado nin preparado para eso, pois tuvo que ser unha situación moi difícil de gestionar a nivel emocional. De feito, ao comezo da segunda parte notábanse os nervios, non? Recordo agora un centro lateral da SEU que fai unha salida en falso bastante mala, pero a partir de aí, cando empeza a entrar en contacto co balón, non? Ya blocar,
bueno, pois eso, a familiarizarse co esférico, porque realmente a Segoviana tampouco chegou con moito perigo, pois sí que foi gañando un pouco máis de soltura e nada. Despois co 0-2 de Baselga, quitando ese disparo de Fer Llorente que puxo o único gol local da tarde, pois boa actuación de Manu Figueroa, que xa digo, non é tanto polo que contribuiu no verde, sino pola papeleta coa que tuvo que lidiar, co valor que lle tuvo que botar, e penso que os xogadores tamén estaban moi contentos co resultado final, porque había así na realización un plano corto de casi todos os defensas e o centro do campo indo a abrazar a Manu Figueroa ao principio, ao término do partido, para celebrar os 3 puntos. Así que penso que é bo po vestuario, non? Ver que é boa imaxe de vestuario, ver que hai esa unión, ese grupo, e por eso desde aquí lle quero felicitar e darlle o meu recoñecemento personal a esa eterna figura, xa non do porteiro suplente, porque Figueroa en verdade é terceiro porteiro, ou comenzou esta tempada sendo terceiro porteiro, só que as circunstancias do destino levaron a esta tarde, e bueno, cumpliu e marchamos cos 3 puntos dali. Sí, Para esquecer, pois eu tiña que decir que iba a poñer de primeiras a Diego Gómez polos mesmos motivos que Milito dixo. Penso que fai un moi bo partido o de Amoeiro, co gol, co penalti que forza, ca contribución ofensiva na segunda parte, porque é o xogador que máis caudal ofensivo carga, pero si vemos a foto grande, non? E ao final todo na vida depende de expectativas, e tú como o teu rendemento en función das expectativas que tes. Entón hai xogadores cos que obviamente vamos a ser nós, toda a afición vai ser moito máis exixente que con outros, porque sabes que ten un potencial moito maior, ou ten unhas ambicións, ou un talento, chama o que sexa. Entón, Diego Gómez, que é un xogador pois que, como dixo Milito, aspira a grandes cotas, sendo moi noviño, creo que ten 19, 20 anos. Obviamente, a primeira temporada que, digamos, en fútbol senior, na que goza de moitos minutos, e para ele isto é un aprendizaxe, para nós é unha bendición ter un xogador desa calidade en Clube Deportivo Arenteiro. Pois esos erros penalizan un pouco. Entón, parecíame, pois, digamos, non lóxico, pero hasta certo punto racional tratar ese tema, pero non íamos darlle dous para esquecer a Dieguiño. Entón, pois, puxen a Ángel Prendes, que, como dixo Milito, penso que foi probablemente por primeira vez na temporada, o, digamos, dos dous centrais, o que fai o partido máis, digamos, para min de menos nivel. Especialmente porque hai dúas accións na primeira parte, unha que, bueno, o fútbol é a vida é moi caprichosa, e moi caprichoso. Cun erro seu nace un 0, como o 0-1, digo. Esa famosa acción, ese famoso contragolpe, nace cun erro flagrante de Mangel, un despexe, que non é capaz de despexar ben, deixa vendido a Diego García, e o noso capitán fai un parador. E despois a contra, acaba a historia, xa sabemos todos, acaba co 0-1. Pero despois deso, aos 2-3 minutos do noso gol, hai un saque de banda da Segoviana, e hai unha acción moi parecida, e outra vez Mangel erra no despexe de cabeza, penso que é un balón alto, non despexa ou non atina a despexar, e outra vez lle queda o esférico franco a un atacante da Sego, e outra vez resolve Diego García. O fútbol son detalles, e nós somos Clube Deportivo Arenteiro, e sabemos que para gañar os partidos imos ter que facer o maior número de cousas, se non perfectas, casi perfectas. E os erros nesta categoría de resultados tan cortos penalizan moito. Tuvemos, digamos, a sorte, o Diego tuvo a inspiración de que estes dous erros non acabaron en gol, pero perfectamente puderon ser goles, xa temos digamos, antepasados ou exemplo nesta tempada de accións de partidos que estaban sendo dominados e por un erro illado, pois acabamos cun gol en contra, e ben puido ser así na Albuera. Hai que dicir que despois desto o partido de Mangel é excelente, non hai ningún erro máis. Non sei, obviamente estes erros non os fixo deliberadamente, pero bueno, son accións que hai que estar ao millor máis vivo, ou hai que estar máis contundente, e si ben é certo que despois desto, pois Mangel completa un partido excelente, pero ao millor si eses dúas accións illadas acabaran en gol contrario, estábamos falando doutro partido, obviamente, seguramente doutro resultado.
O incordio, pois, como apuntaba o míster na rolda de prensa, a afición local, non, que estivo moi activa, moi boa entrada na Albuera, por certo, non contaba con que fora a haber tanta xente, polo menos no tiro de cámara víase ali moitos grupos de aficionados, non? Están ali os Segovirras, que é un dos nomes máis orixinais, non? Que Molouche, levamos topados molouche. esta tempada, pero tamén despois había moita xente ali sentada, iso que era unha tarde que semellaba de moito frío ali en Segovia, moi boa entrada e moi apretando moito, non? Houve así, estaban bastante descontentos ca actuación arbitral e fixeron bastante ruido ao longo do partido, e iso quizáis tamén influiu neses últimos 10-15 minutos nos que pasamos un pouco peor, non? A segoviana foi un pouco en volandas ca afición, entón, pois, desgraciadamente é unha categoría na que este tipo de entradas ou este tipo de, digamos, filosofía cando un vai ao campo, pois non as topamos tan a menudo, non? No País Vasco, pois os equipos sí que teñen moito seguimento, pero digamos que na gran maior parte dos ou non na gran maior parte dos sitios, pero sí que hai moitas tardes nas que ves o campo e está así un pouco desanxelado, non? Entón, pois, bueno, foi un incordio pro Arenteiro e seguramente sea unha das razóns polas que levaban 14-15 meses sin perder na casa. Fíxome gracia, ahora que, perdón que te puntualizo un momentiño, rapidamente, ahora que dices aproveitas o dato das 14 meses, estuve vendo outro día análisis dun rapaz que debe ser socio da Segoviana, que ten un pequeno canal de YouTube, así como o noso, e comentaba... Fíxome moita gracia, porque, bueno, eu penso que o árbitro outro día, verdad, non influou no devenir do partido, penso. De feito, creo que o gol da Segoviana me parece que ven precedida dunha mau bastante clara. Pero, bueno, sen entrar en polémicas e demais, comentaba que me fixo hostia de gracia que todos os equipos, o sea, o ca Segoviana, que todos os equipos que iban a Albuera, que o árbitro a Segoviana non a respetaba nunca. Que cando viaxaban, pois sí que era un equipo máis respetado. Entonces, fíxome moita gracia o comentario, porque dicía eu, para min, pero se levades gañando na casa de noviembre de 23, como, o sea, moi ben, tedes que facer entonces as cousas se non hai imparcialidade por parte do árbitro, non? Por así decirlo. Entonces, era un pouco o detalle ese que ahora se me veo a cabeza, aínda así, a verdade que estuve escoitando o rapaz e facía un análise bastante acertada, que comentaba que o Arenteiro ou era sido merecedor da victoria e que incluso o Arenteiro poida haber marcado algún gol máis. Pero, bueno, quería puntualizar eso e sigue comentando, Carlos, que non che quería contar. No, pareceme interesante o comentario ese do compañeiro da Sego, porque sí, eu tamén son da opinión de que non creo que o árbitro decida o resultado final, digamos, o sábado. Ao mellor, pois, obviamente, sempre hai accións grises que dun lado vanse ver dunha forma e do outro lado vanse ver doutra, pero non creo que influise tanto no marcador, e sí que penso que a afición, con esa, digamos, estando tan viva e tan activa, sí que penso que puido chegar a influir e digamos que lle deu esos folgos a Sego para que con 10 foron capaces de marcar o gol xusto ao final e de apretar no término do partido. E xa para concluir, para Jardiel Romerito, pois eu voulle dar un notable alto, un 8. Pareceme moi interesante esa proposta de adaptar unha táctica e de traballar toda a semana un determinado esquema completamente distinto. Fala moi ben de Clube Deportivo Arenteiro, que en todo o partido, porque estábamos, eu como estou aquí en Londres, pois obviamente non podo comentar con ninguén do Carballiño en persona, entón suelo falar bastante polo famoso grupo de WhatsApp nos partidos. Nos 90 minutos do partido non saliu ninguna sola vez o nome de David Ferreiro, que é o mellor xogador da categoría de Primeira Federación, e iso fala moi ben dos xogadores e do partido que fixo o Clube Deportivo Arenteiro. Entón, pois eso, unha táctica, digamos, adaptada ao partido, outra vez unha segunda parte na que o equipo sale moi enchufado, ao igual que o comezo da primeira parte, de feito o gol de Baserga no minuto 50 así o atestigua, e despois pois o control ao longo da segunda parte, quitando eses 10 últimos minutos nos que obviamente cando un equipo perdendo 2-0 marca un gol, sendo local, vai apretar moito, da igual que te sexan 10, 9 ou 8, vas sufrir
tenos pasado a nós contra rivais moi superiores que non pecharon o partido e nós apretar o final do mesmo. Sempre pasa nesta categoría. Pódense facer as cousas mellor ao final? Obviamente que se poden facer mellor. Non creo que sexa tampouco nada moi criticable nese aspecto, porque ao final as emocións son parte deste deporte. Entón, pois nada, outra muesca máis no cinturón de Jardiel, outro vitorión, e para min vitoria de equipo grande na categoría, como dixen antes. Pois sí, totalmente. Exactamente. Pois moi ben. Unha pregunta antes de comezar eu, mentre preparo isto. Sabes se algún de vos leo a acta, sabes o que lle dixo o xogador da Segoviana? Sí, Lino por aí, pero ahora non me acordo. Ahora non me acordo de memoria. Pero bueno, espera que busco, se queres busco a acta. Valle dando Darío e buscamos nos pola nosa conta, a ver se... Exacto. Perfecto. A ver se entre dous damos topado. Mal será. Eso mesmo. Pois nada, eu por primeira vez pasoume un caso curioso, que tiña o mesmo xogador en mente para o MVP que para o esquecer. É algo curioso, entón non sei por cal empezar, evidentemente o xogador é Diego Gómez. Tiña pensado darlle o MVP porque se algo lle pedíamos a Diego Gómez era gol, que era o que lle faltaba, non? Ben é certo que despois fallou ben é certo que o gol, pois estaba a portería Valera, pero hai que estar aí, non? Tamén é certo que despois falla un penalti e falla un mago. Pero, bueno, na balanza poñía pois que por fin conseguiu de novo ese gol, que provocou un penalti que se atreveu a tiralo incluso, porque ao principio parecía que iba a tirar o bo de Juncal, pero aí Diego Gómez fixose co balón e bueno, atreveuse a tiralo. E claro, no outro lado da balanza pois está ese penalti fallado e o man a man. Entón, pois, ao principio tiña no MVP, hasta que claro, despois cheguei ao para esquecer e realmente tampouco tiña ningún xogador que me destacase negativamente no partido, non? Entón, pois recoloquei pezas vou comezar entonces polo MVP, xa que está de primeiro, e si que non podía ser outro que o bo de Adrián Juncal, alias Cruchi, e creo que despois dos 15 minutos xogados na 2023-24. Ese foi o dato que te terminou de convencer. Sí. Despois da primeira titularidade pre-bar da cantina, que recordar que a última vez que o Bo de Juncal foi titular non existía alternativo. Entonces, pois trae recordos de Vietnam e o Bo de Juncal merece o MVP. Falando de recordos de Vietnam, acabo de topar a acta. Non sei se Milito tamén a topou, pero bueno, xa que teño aquí, vou no dicir. Expulsiones en el minuto 85, el jugador Rodríguez Sanz Garro fue expulsado por el siguiente motivo. Por dirigirse a mí en los siguientes términos en señal de disconformidad con una de mis decisiones. Y cita textualmente: vaya partido llevas, eres malísimo. Sí, se me acordo que algo así fora. A mí sorprendeume en directo porque tampouco me parece un partido no que o árbitro se fora das maus, nin que estuvera erros graves. A mí o penalti que podo ser a decisión máis relevante. Eles queixanse de dous penaltis probables a favor deles. Ese manotazo de Javi Moreno, non? Eso non pode ser penalti. No, para mí non é penalti nunca, porque nin sequera fai o ademán de lanzar o brazo, non? Como que é un pouco para parar o xogador, pero bueno. E outro é un pouco nesa xogada que entra por banda esquerda os temo deles e que Jordan como que se anticipa, queixanse de que pode haber un pisotón, bueno, non sei. Tal e como digo que me xenera moitas dúbidas o penalti pitado a favor do Club Deportivo Arenteiro. A mí me parece moi clarísimo. Sí, eu pensei que era claro en directo, pero vendo a repetición xa non me parece tan claro. Pero tal e como eso sí que teño dúbidas, dos penaltis non me xenera dúbida de que non vexo nada en ningún deles. Como si vexo
unha mão moi clamorosa que controla o xogador da Segoviana Antes antes do gol. decidida. Sí, é que ten o brazo extendido, pégalle no brazo, quédane... Queda o balón morto porque dá no brazo. Claro, Exactamente, que se ve perfectamente aí. Pero bueno, Eso. quero decir que non pode haber queixa de ningún tipo. A mí parece un bueno, excesivo. Xa no momento non sabía o que lle dixera, pero parece un excesivo calquer cousa que lle pude decir polo partido que estaba sendo. Evidentemente lle dixo algunha barbaridade, como foi este caso, pois se lle dices eso ao árbitro e te escoita, pois o normal é que che pase o que che pasou e acabes o partido na ducha. Exactamente. Xogador para esquecer, xa o adiantaba cando iba a dicir o MVP. Por moito que me pese Diego Gómez, é unha situación excepcional a que tuve neste programa, porque, o que dicía, tiña pensado o meu xogador MVP pasou a para esquecer nun momentiño, pero bueno, tampouco sin máis, non? Creo que ese gol lle vai a vir moi ben a Diego, e que tamén vos lo digo, se Diego marcara todas as que decimos que debería marcar, pois quizás non estaría no Alenteiro, non? Porque ben, no certo, como dicías antes, Brito, que o que lle falta... Penso que é un pouco a xuventude, máis que outra cousa. Non... Penso que isto en 2 anos xos mete, pero casi sin querer, me parece. Exactamente, eu creo que en canto lle empeza a entrar vai ser un pouco un cúmulo de todo, non? A edad, a experiencia, esa sorte que a veces che fai falta, non? Cando non che entra, parece que a portería se che fai cada vez máis pequeniña, e bueno, creo que sin máis, non? Para esquecer, básicamente porque... Con asterisco. Sí, porque saliu unha foto deses 2 errores, non? De fallar o penalti o mal, non porque fixera un mal partido. Incordio, pois aquí coincido con Milito, inda que a Segoviana non me pareceu, tampouco me pareceu algo moi descabellado, non sei, sorprendeume este dato de non ganar desde novembro de 2023, que evidentemente estamos extrapolando a un partido, pero sí que ven ao Arenteiro moi serio, e por destacar a alguén, evidentemente destaco a Fer Llorente. E Romerito, nota do noso míster, pois mira, eu, por ser valiente, meter a Cruz Juntal titular a un xogador con moi pouca bagaxe hasta ahora nas últimas 2 tempadas, e ter a valentía de meterlo titular e probar cousas distintas, como dicía Carlos, non? Voulle dar un sobresaliente alto, 9,5 para o noso querido míster, que está facendo un grandísimo traballo, un partido super serio do equipo, un partido onde daba a sensación de estar dominando, non dominando, pero sí que se estaba xogando o que quería o Arenteiro, e creo que iso é acerto en gran parte tamén polo plantexamento do equipo, xa non falo do míster, do equipo técnico. Así que nada, aí quedan as notas, tú non sei se queredes comentar algo máis. Eu para finalizar co tema do Romerito quería destacar a figura de Jaime Pérez Vera, de Lecho, non? O adestrador de porteros, que está por motivos de, digamos, desafortunados ca lesión de Diego, pois tuvo que salir a reflexar o traballo que fai non só con Diego, non? Que ao final pois nós quedámonos con eso, porque é o primeiro porteiro que xoga todos os domingos, pero cando saliu o segundo, pois bueno, aí está tamén o traballo de Lecho Loco. Parabéns, dende aquí. Exactamente, parabéns, porque eu non o comentei, pero o partidazo de Manu, despois de outra tanda de minutos que levaba, bueno, é o primeiro partido oficial, non? Minutos oficiais de Manu. Son os primeiros 45 minutos de Manu coa camiseta. E vino moi seguro, sobre todo por arriba, pasar un xogador así tan baixo mostraba a seguridade en accións ofensivas digamos por alto, non? Sí, excepto esa na primeira que comentaba Carlos, todas as demais estivo bastante seguro, sin dúbida.
Pois nada, eu creo que non teño moito máis que comentar respecto ao partido. Podemos poñer a clasificación antes de Sí, facer a transición, mira, se queredes, mira, sí, e foi un chico comentar un pouquiño como queda esa clasificación despois Esta da locura, comentar esta locura absoluta. totalmente, que esta liga está moi tola, a verdade. Uns resultados que bueno, sempre che sorprenden. Aí a tedes, non? Cultural e Leonesa 40 puntos, sumou de 3 este fin de semana, foi o verdugo do Club Deportivo Lugo e tamén o verdugo do seu adestrador, de Lolo, que tras esa derrota, pois, xoupos esta mañá a destitución do adestrador de Club Deportivo Lugo, esta mañá hubo un máis na conta de Tino Saqués, e bueno, pois eso, que sorte hubo toda esa xente de Lugo. esta mañá hubo guillotina Sí. na maior parte da Península Ibérica. En varios lados, sí, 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 Tamén sí. un amigo teu, un bo amigo teu foi Bueno, guillotinado amigo, metafóricamente. amigo meu, Eh, compañeiro de bares, o millor, así nalgún momento, pero sí, bueno, máis que pois amigo. isto é o que é un bar, pois Sí, un bueno, compañeiro. pero é unha liga que hasta o ano que ven non nos importa ahora mismo. O ano que ven xa veremos. E bueno, Bueno, segundo quen está aí sabe, a nada, iba a decir nada. di, quen Nada, sabe que nada, non nada. vayas por aí que xa te vexo vida, non vayas por aí. No, no noso grupo tamén foi pa o carallo Ferran Costa, o adestrador do Andorra. Sí, tamén iba, E sí, despois do 3-0 volveu perder esta fin de semana, creo que perdeu 0-2 contra o filial contra o final de contra Bilbao. os Cachorros e Ferran Costa tamén destituído. Vin o partido e moito cuidado co Bilbao B, que parece que lle está collendo xeito a competición. Os rapaces, o Llono xogou outro día titular e, bueno, ten xogadores de moito nivel e gustoume moito o partido que fixo en Andorra. Contando que Andorra, a verdade é que non está no seu mellor momento, que outro día Ferran sacou 6 xogadores novos respecto ao 11 que perdeu aquí en Espiñedo, pero que parece que aínda así e todo, pois non lles axudou. Outro día xa estaba un pouco na corda floxa e despois desta derrota pois saliu hoxe tamén fulminado, por así decirlo, non? E queda nesa 10ª posición pois con 28 puntos. E os outros equipos que comparten playoff co Alenteiro pois son a Ponferradina, que gañou este fin de semana nunha meritoria victoria por 0-3 no Johan Cruyff, que quedouse con 10 no minuto 2 coa expulsión de Sibile, a verdade é que sacou o partido adiante, despois igualouse a inferioridade numérica no minuto 45 e sacaron o resultado adiante. Terceiro Baracaldo, que este fin de semana o noso próximo rival, que agora falaremos del, pinchou contra o Ourense Club de Fútbol por 1-1, e cuarta Real Sociedade B, que tamén empataba con ese duelo de parte noble da tabla con a Ximnástica de Tarragona, e que, bueno, tamén está con 32 puntos, pero polo diferencia de goles fora dos postos honoríficos da clasificación, que pecha Club Deportivo Alenteiro con eses 32 puntos, ese máis 8, e que Carlos creo que aínda non termina de creer cada vez que mira para a clasificación. E bueno, que tú mira que equipos. Tú mira que equipos por riba e que equipos por baixo. E que equipos veñen por baixo. Zamora, Unionistas, Celta Fortuna, que, bueno, foi quen de gañarlle este fin de semana na casa de Salamanca o filial celeste, a verdade, unha victoria moi merecida. Tamén estuve vendo o partido, a verdade que Unionistas de Salamanca foi moi superior, no seu campo é un rival durísimo. E na parte de abaixo, pois xa vedes, hai dende a Segoviana, quizáis, con 25 puntos, hasta o penúltimo clasificado, Ourense, con 22, hai unha pirria de equipos en 3 puntos que pode pasar que aquela cousa. Creo que se está empezando a abrir un pouco ese corte, non? Dos que van quizáis xogarse os postos nobles, que sempre pode haber un ou dous que bailen para arriba e para baixo, pero xa se está facendo un pouquiño, quizáis hai un corte nese 10º posto, non credes? Non sei como vedes. A mí ainda me falta un mes para empezar a ver ese corte. Eu, de momento, vexo todo Aínda moi igualado, moi igualado. Dúas derrotas, 2 tardes malas e poste a 4 puntos do descenso. O que pasa que agora haber tantos equipos aí abaixo, vai haber enfrentamentos directos, non van sumar regularmente os equipos,
Quero decir É que iso comentabas o outro día nese famoso grupo de WhatsApp que decía, joder, acabas a primeira volta facendo unha pedazo animada de puntos, 29 puntos e estás a 6 do descenso. Sí, claro, estás a 6 do descenso, pero con 10 equipos detrás. Entonces, Claro. por moito que pinches, van a pinchar Sí. obligatoriamente, van a pinchar. pinchar 6, 7 equipos que veñen por detrás túa. Entonces, sí, está todo moi comprimido, pero hai moitos equipos no medio e que eso matemáticamente por puntos non che dan esta tranquilidade, pero sí que xa non por lógica, senón por enfrentamentos directos é moi difícil. Tal e como está a táboa, desos 10 primeiros, vedes algún equipo que poida estar loitando por abaixo, por non descender? Vedes algún que digades vos, este aínda se vai meter en problemas? Eu penso que tampouco. En cambio, sí que pode ser que algún dos de abaixo poida mirar un pouco para arriba se colle unha racha boa. Pois sí, ao mellor Barça B, quizáis, Lugo, a ver co Eu dos 10 para baixo Barça B é o único que vexo que se pode meter xa arriba, porque Tarazona penso que vai ir para baixo e Segoviana vai se quedar un pouco nesa zona media, en terra de nadie, dame esa sensación. E cuidado co Lugo, Cuidado co Lugo, que esa dinámica metes en problemas. E sei que creo que para a semana tamén ten un partido complicado, se non me equivoco. Mítico equipo que sempre parece que aspira a máis, non acaba de encaixar, agora bota o entrenador. Cuidado, O mellor xogador desta temporada ata agora estaba sendo o cancerbeiro Marcos Lavín, e este fin de semana xa non xogou titular. Xogou Cacha, entón, pois están pasando cousas ali no Anxo Carro e van ter que poñerse as pilas porque son 4 ou 5 derrotas consecutivas. Sí, o que pasa que, bueno, agora xa che digo, ben, adestrador novo, veremos quen filma por Club Deportivo Lugo, e un pouco os últimos movimentos que pode haber nesa plantilla daqui ao final deberías dar un nombre, Milito. De mes. No, a verdade que non. Sinceramente, non. Poderíase dar a posibilidade que un dos recentes pesados na segunda división española poida entrenar a Club Deportivo Lugo? Non se pode, non? Creo que para baixo non podes ir, me parece. Pero non estou seguro tampouco. Creo, pero non estou seguro. Pero vamos, non creo que... En quen estás pensando, Darío? Hai varios, non? Pode ser... Pois mira, Cristóbal Parralo acaba de ser cesado, e Manoli Diáquez, que bueno, Diáquez está sen equipo. No, pero tú estabas pensando en outro nome, dame a sensación. Podería ser Dani Poz, estabas pensando nese. Dani Poz. Non vexo ningún deses adestradores indo... Vou dar un dato. En vivo e en directo, recién sacado do forno, un dato que lle gusta moito a Carlos de Inglaterra, o xogador Betula Cars. Aí estamos. Deste partido, desta victoria en Segovia, foi Don Pascu. Aí estamos. Sí. Aí quedamos. Pois... Pascu que filtra moi ben o balón a Baselga no segundo da tarde. Sí, un pase... Casi de media punta. Sí, que non o comentamos, a verdade. É un pase bastante malo de Baselga. Tamén todo hai que dicir. Así como o desmarque parece unha maravilla, o pase creo que se non chega a entrar ese gol íbamos a matar. Pois sí. Bueno, pasamos entonces rapidamente a previa, que senón estamos aquí liando un poquinho de máis. Pasamos entonces a este Baracaldo... a este Arenteiro Baracaldo deste domingo, sesión vermú ás 12 en Espilla. Mirarme ao espello e descubrir todo o que teño dentro de min, todas as historias que vivín, o que fun, o que son e onde quero ir. Cada momento que está por vir, sentir, sorrir e repetir, que a xente co queiras compartir, que aínda queda moito por decir. Agora quero, agora penso e agora sinto que isto vai fluir. Agora quero, agora penso e agora sinto que isto vai fluir. Pa, para, pa, para, pa, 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 para, pa, para,
agora sinto que isto vai fluir. Agora quero, agora penso e agora sinto que isto vai fluir. E agora quero sair. Pois aquí estamos para falar desa, como me gusta chamarlle, sesión Bermudo, domingo ás 12, partidazo polas partes altas, uns altos fornos da clasificación, quen gañe continuará dormindo neses postos de playoff e nada, recibimos a un dos equipos que máis nos puxo en problemas na primeira volta, non sei se estás de acordo. Pois sí, a verdade é que sí, non? O Baracaldo, ese equipo que está sendo a revelación, que pasou de terceira ref a segunda ref, que no seguinte ano de segunda ref a primeira ref e que este ano quere tamén facer a machada de volver a ascender de categoría. Equipo que a que eu xa o comentáramos na primeira volta, que a min encantara a semana anterior, que xa había xogado co Ourense, creo que era a primeira vez que veía o cadro vasco. Xa o fun vendo máis partidos a partir do día de Club Deportivo Alenteiro, nesa derrota que colleitamos ali en la Cesarre. E a verdade é que, bueno, chegan non nun momento malo, ni moito menos, porque dos últimos 5 partidos son o segundo mellor equipo, así que malo non pode ser a xera que está atravesando o Baracaldo, creo que dos últimos 10 tamén é o terceiro ou cuarto mellor equipo. É un equipo que a min, a verdade, me encanta, sinceramente. É un equipo que, para min, vai ser dos partidos máis difíciles que quedan daqui a final de tempada, sobre todo en Espiñedo, por non dicir o máis difícil. Cheganse en baixas, un equipo que levo 2 3 semanas mirando un pouco os stats e tal, e cheganse en baixas, ninguna. Tiña un apercibido, que era o lateral dereito, pero non lle sacaron tarxeta. É un equipo que non sei, bueno, comentábalo antes, Carlos, cando vías o partido contra Ourense, un equipo que non che dixera moito, non? Pero creo que, para min, foi un dos piores partidos que fixo... De feito, antes se pode argumentar que o Baracaldo é Maruán Sanadi Club de Fútbol. Sí, basicamente. Onte o único que respondeu un pouquiño aí o partido foi o dianteiro, non? Pero bueno, falaba o adestrador tamén en rolda de prensa que se plantexaranlle un partido moi trabado, con moitas interrupcións, de ritmo moi pausado, e que creo que é a mellor estrategia para usar en contra deste equipo, sobre todo no seu campo. Creo que aí o Ourense fixo moi ben. Tamén, ao final, cando te centras moito neso no rival, pois o teu bagaje ofensivo pois se redúcese a que tivo o penalti e outra máis aí no desconto de Di Renzo e pouquiño máis, non, Ourense. Pero bueno, neso non é o que nos atañe agora. Penso que é un equipo que xa falamos dos seus xogadores, non? Tanto de Sanadi como de Pablo Santiago, que leva 8 goles, o extremo e o esquerdo, que é un xogador que sonou xa parece que o siguen equipos de segunda división. E bueno, pois é un equipo que está metendo moitos goles, que ten moita facilidade para ver porta, que chega con moitos xogadores á área. Eu onte, ou noutros partidos, pero onte sin ir máis lexos, vías algunha xogada como acumulaba 6, 7 xogadores dentro da área buscando algún remate, e a verdade é que é un equipo que non evidentemente onte iba pois con empate, xogando na casa, buscaban a victoria, pero que nunca negocia o empate, por así decirlo, non? E creo que é un equipo que está moi ben traballado, que a verdade é que o seu técnico sabe sacar as millores ou o maior potencial dos xogadores que ten, cas súas características. É un equipo que para vencelo creo que vamos ter moita pausa con balón. Creo que temos que sacarlle o balón, sexa como sexa, que non pase como pasou na primeira volta, que non pase o mesmo de estar moi largos, non? Como reclamaba Jardiel ou nalgúna ronda de prensa, non? Na que decía que ese tipo de rivais nos viña mal. Entonces creo que é moi importante que o Alenteiro o domingo que non se apresure a buscar o gol, non? Por así decirlo, que teña que deixe madurar o partido, que eu penso que canto máis tempo teño o balón nos pés o Club Deportivo Alenteiro e o Baracaldo se pode ir desgastando e quizáis se lle poda ir desmoralizando nese aspecto, non? Creo que aí nesa guerra psicolóxica vamos ter moito gañado. E penso
un pouco por eso tamén, quizáis ben, non sei se ese foi o motivo, cando Jaliel fala de que non é de mirar moito pero que Solar xuntas a segunda parte da Ferreiro xogar al minuto, creo que vir moi ben para que cheguen frescos, non, de pernas a ese partido, que creo que vai ser, por outro lado, un partido tamén moi físico, con moita loita no centro do campo, sobre todo por ben quen se fai co control e quen se fai co balón, e que creo que se o Arenteiro é quen de conseguir eso, vai ter moito gañado, e que en Espiñedo, ademais, é moi raro que Club Deportivo Arenteiro acabe sen ver porta. Entón, con todos eses componentes, penso que se aveciña un partido longo de carreira de fondo, e que o que teña máis cabeza creo que se vai levar o gato á auga, e espero que sexa o equipo de Raúl Jardial, non? Eu polos minutos ou ratos libres que teño visto o Baracaldo, obviamente o partido de ida en La Cesarre, despois onte contra o Puente e algún outro partido, deume a sensación de que é un equipo que non ten moitas dimensións, pero as cousas que as fan teñen as ideas moi claras e estar moi ben. En defensa teñen esa presión característica que tamén é de Club Deportivo Orense, de presionar moi arriba, de dificultar moito a salida do balón do rival, e despois en ataque é un xogo sempre moi directo, non, ca figura de Marouane Sanadi, que é probablemente un dos dianteiros máis incisivos da categoría, que engaña un pouco, porque tú velo, é un xogador moi alto, pero logo é un xogador que pode conducir o balón, que pode recibir en tres cuartos, pode avanzar, pode dar fases aquí e alá, recorda así un pouco Enol tamén, non, que é un xogador así máis alto, pero despois sorprende, Sanadi é moi forte, tamén pode xogar de espaldas, vai ben de cabeza, ten moi bo pé, é un perfil moi completo, de feito hai moitos rumores de que o Alavés quere recuperalo para xogar no primeiro equipo, porque o ano pasado estaba no filial e fichou no Baracaldo, penso, e agora o Alavés de primeira división, pois hai rumores de que o poden incorporar. Entón, pois, vai haber que estar atentos, un equipo que aparte de ser moi forte na casa, pois tamén teñen moi bons resultados fora. Estuven vendo ahora rapidamente o seu rendemento como visitante, o cuarto mellor visitante da categoría. Entón, pois, é un equipo que tamén suma puntos lonxe da casa, e vai ser un partidazo na zona noble da clasificación, e o único que desexo é que espero é que o Arenteiro non sala como saliu en La Cesarre, ou que non se vexa sobrepasado nese aspecto, porque nesa partida de xadrez os primeiros movimentos son sempre moi importantes, e segundo, que a afición responda, a pesar de ser un horario matinal, que haxe xente que non lle gusta, pois que isto é unha oportunidade prácticamente única na vida. Estamos na mellor temporada do Club Deportivo Orenteiro, cada ano, neste último lustro, casi que o decimos cada semana, non? Pero é que é certo, nunca estuvemos tan arriba, despois de 20 xornadas en postos de playoff ao fútbol profesional, entón só se pode esperar que siga, ou que se establezca esa comunión entre equipo e afición, que o equipo salga a tope. Pode haber equipos ou plantéis que teñan máis calidade ca nós, pode haber equipos que xoguen millor o fútbol, aínda que o dudo, porque a verdade é que nós xogamos moi ben, pero o que sí que penso que é innegociable, como reza ese cartel no vestiario de Espiñedo, é o traballo. O traballo e o esforzo e a actitude. Non se negocian, está claro. Eu, a verdade é que estou de acordo con Carlos, eu aguardo un Espiñedo a reventar, non sei de que maneira hai que facelo, pero creo que é unha ocasión única, o que di el, terceiro contra quinto clasificado, xornada 21, o equipo vendo unha xira de 2 victorias consecutivas, que non hai, creo que mellor alicente ou maior reclamo para que non dubidedes en achegarvos o domingo ás 12 da mañá a Espiñedo, porque penso que o que vai a ir non o vai defraudar. Despois pode pasar o que poida pasar, se pode gañar, se pode perder, se pode empatar, pero penso que é unha bonita ocasión para estar orgullosos do que está facendo este clube, de estar arropando os xogadores, e que é a única forma de sumar e de indo ao lado do plantel.
Falando un pouco xa aparte deste tema, falando un pouco do estritamente deportivo, do que atañe a Club Deportivo Alenteiro, como vedes este partido? Quero decir, seguramente o máis probable que Diego García falte, a primeira xornada que vai faltar completa o porteiro ourensán, que é innegociable, non? Hasta agora no 11 de Raúl Jardiel. Acaba de chegar o porteiro novo, Adri López, que despois, ou se queredes presentalo ahora, podemos presentalo ahora. Está Manu, que xogou outro día os 45 minutos, sen facelo en absoluto nada mal. Despois está o tema de Javi Moreno. Outro día, como comentábamos, veu a quinta amarela, tamén se vai perder o duelo do domingo en Espiñedo. Que prevedes, non? Que cambios vedes no 11, ou xa os obligados por estes dous factores, e máis algún máis que poida volver ao 11 inicial que non estivo presente o fin de pasado na Albuera? Eu penso que tácticamente no esquema, digamos, vamos volver ao 4-2-3-1, a formación máis clásica do míster, seguramente con Enol e Baselga. Enol probablemente parta de titular no flanco esquerdo, porque fai moi bo partido o sábado tamén. De feito, Sí. apunta o míster, di que fai un auténtico partidazo. Outra que vez, fai. o mellor non se reflexa que non marcou gol ou non dou unha Da xente, asistencia, sí. pero aportou moitísimo e foi, sin dúbida, clave na vitória. Entón, penso que imos volver ao 4-2-3-1 con Ferreiro de 10, non? De enganche. E despois, obviamente, a portería está por decidir, Adri López ou Figueroa, que eu supoño que eu penso que Adri López ven en forma porque estivo nas sesións estas da Asociación de Futbolistas Españoles, creo que é AFE. Sí, Bueno, está ben entrenado e tal, adestrado, e é unha posición que obviamente non require de tanta química co resto do equipo. Pois obviamente sin cos centrais e ca defensa, pero non é o mismo que meter a unha peza a un xogador de campo. E depois no centro da defensa, pois si que hai un pouco máis a dúbida, non? Si vai apostar polas pezas que xa tiñamos ou si vai, digamos, darlle a primeira titularidade a Borge, o xogador que ven cedido do Real Zaragoza. É bastante polivalente, non? Polo que me consta, pode xogar no carril do 2, de lateral dereito, pode xogar de central, non sei en que posición se verá máis cómodo, pero bueno, eu, se tuvera que apostar, dá má sensación que a Jardiel lle gusta bastante Joao Díaz, e quizáis o portugués volva a ser titular despois de cando foi a última titularidade. Non recordo. A última debe ser o día que expulsan o día do Bilbao B. Debe ser a última. Pois desde aquel día non volveu, porque os únicos minutos que disputou foron, despois que a lesión, foron a segunda parte no Ruta de la Plata. Entón eu digo que xogará Joao. Eu creo que non vai xogar Joao. Eu creo que vai xogar Borges. Eu Joao creo que non sei. Despois do partido de Zamora, penso que perdeu toda a confianza que podía ter. Eu sinceramente non o vexo no 11. Eu estou con vos, non é do meu gusto particular, ni moito menos. Xa desde o comezo da tempada, antes da expulsión no partido aquel contra o filial do Atleti, xa me daba a sensación que era un xogador que realmente non estaba ao nivel do que require a categoría. Agora ben, é do gusto do entrenador, e iso é indudable. No Ruta de la Plata, na primeira parte, estuveron quecendo tanto el como Iván Muñoz, apostou por Joao. Por eso digo que vai apostar por el máis. Eu creo que vai xogar Borges. Aparte, eu creo que Joao está na rampa de salida e pareceríame raro que puxera ahora neste momento. Eu diría que se Borges, o rapaz, está xa un pouco en forma para poder xa afrontar o partido. Senón, é que quero dicir, ao mellor, pois, é complexo porque leva un ano sen xogar, entonces poñelo de titular en un partido tan exixente como pode ser o do domingo, non sei, senón a outra opción é Iván Muñoz, que xogue, o central que veu do Valencia, non?
Non sei, non, aí teño moitas dúbidas. Eu, se Jaldiel ve ben a Borge, pois penso que será el, pero Eu tamén creo que vai teño as ser miñas Borja. dúbidas de que este o 100% para poder estar de inicio. Non o sei. Incluso se non está Teño moitas Borja, dúbidas. eu creo que entraría Iván Muñoz por diante de Joao. Sí, claro, por eso digo que vexo máis xogando a Iván Muñoz, que ademais é que claro, non sei se vos acordades do partido de Zamora, tuvo que lidiar cun dianteiro moi feo, por así decirlo, destes dianteiros que tes que pelexar con eles, que tes que ir ao corpo a corpo, esa nadie ese precisamente ese dianteiro e incluso mellor, evidentemente. Entonces, nin polo perfil do rival vexo a Joao entrando o domingo. Pero non sei, eu diría que eso, que Borge ou entre Borge e Iván Muñoz vai estar a cousa, penso eu. Sí, a verdad que non é un partido sinxelo Non. para ter unha baixa no posto do central, Sí. É que eu acordeime outro día cando lle Enfrente. sacaran a tarxeta que, joder, dis tú, hostia, que te ven Sanadio o fin de semana, non che ven, home, con todos os meus respetos, pois outro dianteiro, non? Bueno, veremos o que decide o míster e quizáis a gran dúbida, e penso que do resto do 4-2-3-1, pois Sí, supoño que estamos sí, un pouco máis de acordo neso. penso que xogarán ya no e Jordan, non? Nos laterales, Martín Solar penso que volverá o 11, está percibido, pero bueno, creo que o partido para que Solar xogue na casa nun contexto do que falábamos antes de que hai que intentar ter o balón, de que hai que ser dominantes dende a posición do balón contra este tipo de equipo e que, bueno, pois penso que o doble pivote pois será o clásico, non? E despois nas medias puntas tamén estou de acordo con vos que xogarán Enol pola esquerda David na media punta e Diego na banda dereita e arriba pois para o Golba e Marcos Baselga. Eu penso que aí sí que non hai moita dúbida, penso eu. Sí, eu creo que non vai facer ninguna variación aí, pero facíame gracia, non? A semana pasada facemos a reflexión de que contábamos con que xogaran Enol e Baselga agora que tiña o recambio de Luis Fernández no banquillo para esa dianteira e vai Jardiel non fai ningún cambio aí, o sea, non xoga o minuto Luis Fernández e os únicos dous cambios de campo creo que son Curro Rimilote e Solar, se non me equivoco. Sí. Quitando, evidentemente, a do porteiro por lesión, pero... Sí. Sí, veremos, foi curioso, a verdade, foi curioso. Sí, eu creo que vai repetir aí. Bueno, que van entrar o 4-2-3-1 que tanto coñecemos neste equipo. É que ese partido que xogas contra un rival directo, que xogas na casa, que sabes que tes que ir intentar ir pola vitoria, entonces sabes que vas ter que poñer o mellor que teñas no plantel para ir buscar os 3 puntos, que creo que os mellores xogadores son os que tanto le van dado ou tanto le van estado no verde estes 20 partidos anteriores, non? Sí. Bueno, non sei se queres... Bueno, a porra é gañador da porra da anterior semana, aquí un servidor por 1-2, xa é a segunda do ano. Hai que levar o E o Mizquito creo que son 3, xa. Xa, estábamos aí compinchados o Damoiro e eu. Non me lo queríamos decir. Bueno, pois veña, como acertei, pois esta vez dadesme o luxo de decir de primeiro, non? Pois claro. Bueno, eu penso que dentro do partido difícil que vai ser, eu vou decir un 2-1, veña, para o Club Deportivo Arenteiro. Penso que vai ser un partido con goles. Vamos ver goles na matinal do domingo no Templo. E penso que o Arenteiro vai salir vaise levar e lle por o cascabel ao gato. Entón vou dicir un 3-2 para Clube Deportivo Arenteiro. Ben lanzada, Carlos. Aparte temos aí as dúdas no porteiro e tal, na defensa, pois pode ser o contexto para goles. Pois eu vou dicir exactamente o contrario, vou dicir un 0, poucos goles, un cerismo en Espiñedo nesta jornada matinal, sesión vermú, penso que
que un 0, 3 puntiños e seguimos remando. Pois levar a contraria, non? Non. Váleme calquera dos resultados. Si, filmamos. Bueno, pois nada máis respecto á previa do Vámonos. partido. Decir eso, domingo, 12 da mañá, que agardamos que, bueno, todo o mundo se acerque a Espiñedo, todo o que poida, que deixen a misa apartada por un día, que non pasa nada, que o Señor non lles vai botar tanto de menos, e que, bueno, pa quen queira vivir os partidos dunha forma máis animada, ademais, Tropas de Flores subiu outro día aí un comunicado, non, donde comentaba, non, que co mesmo un pouco que estamos comentando nos agora, de que hai que apoiar o equipo, de que hai que darlle folgos, e de que hai que estar aí, sobre todo os días de Espiñedo, e que, bueno, se hai xente que tanto de corta idade, como de mediana idade, como de xente máis lonxeva, pois que lle apetece vibrar, que lle apetece ver os partidos cun pouquiño máis de paixón, que lle gusta pois ondear a súa bufanda, que lle gusta cantar un pouquiño durante o partido, deixar salir a voz, pois quen queira está convidado a pasarse polo fondo, pola portería de marcador, como oficialmente coñecemos ese fondo, non? A xuntarse pois ca boa xente das Tropas de Flores e darlle folgo ao seu equipo, animalo e levalo en volandas ata a victoria, que calqueira será ben recibido nese fondo de animación, non sei, Darío? Exactamente, ben o dixeches aí, Melito. Bueno, pois nada, pasamos rapidamente entonces a sección novas, falaremos rapidamente dos resultados das outras categorías e nada, vamos pear que o corpo xa non lo vai pedindo. Así que nada, 2 segundiños, vámonos nesa sección novas. Chegará o momento desexado, brillará unha estrela por cada vida que custou. Chegará cun aviso extraordinario, rezará nunha pluma que non coñece a rendición. Pois imos aló, que pasou entonces, que pasou esta fin de semana nesas categorías, que pasou con Promesas, que creo que non sacou o resultado na Guarda, e que pasou co feminino? Pois sí, vamos comentar un pouco o que pasou cos outros dous equipos de categoría senior de Club Deportivo Arenteiro. O primeiro deles, que foi o filial, non, arenteirista, que nos trouxo pois malas novas por segunda semana consecutiva. Volvían xogar fora da casa, esta vez na Guarda, non? Contra o Sporting Guardés, xa alertábamos de que era un equipo que estaba aí na zona alta de clasificación e deu valer esa clasificación para imporse a Club Deportivo Arenteiro por 2-0. Non sei que tipo de partido foi, se estivo moi nivelado, non? Porque evidentemente pois non nos desplazamos ata ali, nin houbo nadie que o fixera, preto noso, do noso vínculo cercano, pero bueno, darlle folgos a Club Deportivo Arenteiro B e aos rapaces que aínda que están aí a 2 postos do descenso, que hai que ter cuidado cos posibles arrastres, aínda lle sacan 6 puntiños a zona vermella, pero bueno, que hai que seguir pelexando, que esta liga é longa e que seguro que a próxima semana na que recibirán o Tomiño na casa, na Uceira, o próximo finde, pois un equipo que está a 3 puntiños nada máis nesa zona na mitad de tabla, pois podan volver a senda da victoria, non? E bueno, en canto a outro equipo, o Arenteiro femenino, boas novas, desta vez. O equipo das nosas, pois gañou por, teño aquí apuntado, 2-0, victoria, equipo que, bueno, está aí na parte baixa, loitando polos postos de descenso, e que fai que outra vez agora peguemos salto e nos acheguemos a ese terceiro posto, que dá acceso á promoción de ascenso, pero bueno, a liga sigue totalmente igualada, houbo cambio de troco de líder, gañou o Valladares este fin de semana, a ochantada por 8-0, e colocouse primeiro, perdeu o Antas, creo que era o equipo que estaba ata agora líder,
por 2-3 diante do Atlético Vilalonga B nun enfrentamento directo dese Big Six, por así decirlo, non? Como se fora a Premier League inglesa. E bueno, pois decir eso, que os equipos están dende o primeiro con 36 puntos ata o sexto, pois con 33, que é o Rosalía agora en 3 puntos, e que esta liga pois está cunha emoción terrible, a verdade. E nada, pois eso foron un pouco unha de cal, non, e outra de area nos outros dous equipos, e o que aconteceu este fin de semana nas outras categorías de Club Deportivo Arenteiro. Unha mágoa por... Tema rápido para facer a transición rápida. Tema calcio mercato. Que novidades tivemos esta semana nas filas arenteiristas? Pois nada, eso, fichamos a Adri López, non, o porteiro, que a verdade que chegou así de sorpresa, non? Porque aínda que se rumoreaba un pouco de que podería interesar un porteiro, pois parece, non, un pouco que Darío quizáis non este en condicións para poder aportar o equipo. Non sei se dende Club Deportivo Arenteiro oficialmente ainda non comentaron nada, non sei se lle van dar a baixa ou non, aí sí que non teño moita idea. Na rexión escribían que lle daban baixa a Darío Ramos, pero bueno, eso ata que se oficialice tampouco vamos a fiarnos de medios externos que teñen metido a gamba algunha contra... Sí, non. Supoño que sí, imagino que ao final, ademais é unha ficha senior a que ocupa o Adri López, o rapaz que ven, que, bueno, xa un rapaz de 27, 28 anos, me parece, ou 26, bueno, por aí anda exactamente, do 99, 26 fai, bueno, fixo ahora o 9 de xaneiro, 26 anos, e bueno, por facervos así un adianto do que este porteiro, é un porteiro que ten bastante experiencia no fútbol semi-profesional, pasou pola canteira do Español B, xogando partidos en segunda B co filial catalán, logo pasou o Hércules, onde a primeira tempada pasou unha bastante en blanco e a segunda foi titular indiscutible nese Hércules, xogando 27 partidos, e despois dai pasou o filial do Granada en segunda federación, compartiu vestiario con Martín Solar, se non me equivoco, que seguro que... E de feito os dous penso que debutan co primeiro equipo o mesmo día. O mesmo día, non? Pode ser que sí. Penso que li un tweet sobre eso. Sí, pois pode ser, algo me sona tamén, pero hai que comentar eso, que o porteiro catalán pois xa xogou 4 partidos na 2022-2023 co primeiro equipo do Granada en segunda división, e o ano pasado, a tempada pasada, chega a debutar tamén en primeira división co Granada, nun encontro que bueno, en primeira división non, xoga na Copa do Rei, pero nun encontro no que todos tedes o recordo ese da alineación indebida, dese Arousa 0, Granada 3, onde xoga Adri López, despois impugna o partido Arousa por unha alineación indebida do propio porteiro e danlle a razón o cadro pontevedrés e queda eliminado a Arousa. Pero bueno, unha anécdota, non? Por así decirlo. E nada, un porteiro, pois eso, que ten unha trayectoria aínda non moi longa, pero que, bueno, xa ten xogado partidos de nivel, xa ten xogado partidos cunha exigencia bastante alta, non? Sobre todo se en segunda división, e que, bueno, que chega aquí para sustituir, en principio, a Darío, que comentábamos o outro día, non? Un pouco o guión así escrito de fichar, de que se lesiona o primeiro porteiro, e de que eso che abre unha pequena porta para poder demostrar a clase de porteiro que é, e quen sabe, non? Se o fai ben o millor, pois, e abrir un posible debate, pero bueno, que o importante é que chegue para sumar e veremos. Polo que me contan, as mellores características deste porteiro é o seu atrevemento, que é un balón que é un porteiro que non lle costa nada salir, que xo vai ben cos pés e que ten bastantes bons reflejos, polo que me teñen contado por aí. Sí, estuve agora mirando rápido eso para confirmar se era certo que os dous debutaban o mesmo día co primeiro equipo e efectivamente en Copa do Rei nunha vitória 2-3 en Yecla contra o Yeclano, Adri López titular, Martín Solar salía no minuto 80. O domingo 13 de novembro, que se non me falla a memoria, foi
aquela máxica noite no que o Arenteiro venceu o Almería 2-0. Tamén en Copa do Rei, así que debeu ser aquela eliminatoria. Sí. E nada máis, pouco máis que engadir. Non hai moito rumor tampouco, non? Porque o do porteiro pillou-nos tamén así un pouco de sorpresa a todos, por menos a min non me constaba que se iba a haber ese movimento de darlle a baixa a Darío e fichar un novo porteiro. Entón, pois, bueno, sabemos que o mercado non está pechado ni moito menos, ata o 3-4 de febreiro o equipo vai seguir estudiando incorporacións, como xa dixemos aquí hai un par de semanas, pois 4 ou 5 fichaxes sería algo que non nos tería que pillar de sorpresa, porque o equipo está traballando neso. Seguramente haxa eso mismo, haxa pezas, unha, dúas pezas máis que salgan e obviamente, reforzos para cubrir esas baixas. Sí. Eu penso que un extremo vai chegar. Ainda que non, no caso de que non salira ninguén, sabes? Eu penso que un extremo, ao menos, creo que o Arenteiro debe de estar buscando e penso que para aí algo chegará. Estou de acordo con eso. Penso que chegará polo menos un extremo. Sí, e despois, ao mellor, se hai algunha baixa máis, pois un perfil que salga, pois buscar outro perfil similar. Por exemplo, se ao mellor sale algún dos centrales, buscar outro central, non? Sí, eu penso que ahora hai acumulación de centrais aí. Borge é bastante polivalente, pode cubrir tamén a posición de Jordan, pero, bueno, lateral esquerdo é certo que a cesión de Tommy pois está sollano. E Borge está máis familiarizado co outro lado da defensa, entón poden por aí un pouco os tiros. Arriba a dianteira parece pechada, en calquera caso. Sí. Incluso eu creo que a salida de Joao, eu creo que vai salir de Joao, Pode ser. Eu creo que sairá Joao e ficharán seguramente igual a un lateral esquerdo que incluso poida ser. Con Iván Muñoz, Borge e os dous Javi e Mangel, creo que está coberto. Bueno, pois nada, pois veremos o que acontece. Parece que se está decidindo todo nas últimas 2 semanas en primeira ref, en segunda división, en primeira división. Creo que se está levando cada vez o mercado máis a esos últimos días, onde todo o mundo apreta. Nos últimos días sempre aparecen pois non sei se gangas, pero, bueno, por menos oportunidades. Deixémonos oportunidades. Hai que dilatar o mercado, como di o director deportivo, como di Alex Vázquez. Exactamente. Igual hai que facer un especial de final de mercado outra vez. A ver se este ano conseguimos que se xa máis bonito, por así decirlo. En calquera caso, nós son noso, que é seguir gañando. Bueno, non me fijara, eu está no mercado non acaba o 31 de xaneiro, que acaba o 3 de febreiro. 3 de febreiro. Luns. Pois eso. Aí o deixo, luns. Pois eso. Pois eso. Que partido hai esa semana? A Morevieta. Xogamos a Morevieta. Domingo ás 12. Vamos alá de visitantes. Sí. Correcto, domingo ás 12. Pois sí. Bueno, pois nada. Queda un mes bastante bonito do que queda. Pero, bueno, o que nos atañe o importante é o próximo domingo. Así exactamente. Que, por favor, todo o mundo ao templo, que non vos vades a arrepentir de ir. Exactamente. Domingo, recordamos, partido no templo, sesión vermú ás 12, Arenteiro Baracaldo, unha loita por eses postos de playoff. Nada, vémonos entonces o lunes 20:45 aquí neste proxecto alternativo con todas e todos vos. Nada, que nos vemos, como sempre, na cantina. Gracias. Chao, hasta logo. Eu son espiñas en rosa para o lobo e o chacal. Eu son espiñas en rosa para o lobo e o chacal. Desde o teito de cristal que non me queiran sorrir. Desde o teito de cristal que non me queiran sorrir. Prefiro ser erva mala